Premio Down Compostela 2025 a Antonio Rodríguez Núñez, por facer visible e ter en conta as achegas das persoas con síndrome de Down e discapacidade intelectual en diferentes investigacións que lidera dende o Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago e facilitar a sensibilización do alumnado da Facultade de Enfermería da USC, na que é catedrático. Xefe de sección de Pediatría Crítica, Coidados Intermedios e Paliativos Pediátricos do CHUS e máster en Bioética, Antonio Rodríguez demostrou a través de estudos científicos que as persoas con síndrome de Down poden realizar manobras de reanimación cardiopulmonar. Tamén puxo de manifesto as capacidades do colectivo para salvar a vida de outras persoas e para tomar decisións sobre a súa propia saúde. Antonio Rodríguez ten en conta as achegas das persoas usuarias de Down Compostela para desenvolver un chatbot sobre hábitos de vida saudable no que segue a traballar. E, xunto ao seu equipo, quere abrir novos camiños para facilitarlle a autonomía e a vida independente ás persoas con trisomía 21 ou discapacidade intelectual utilizando as novas tecnoloxías. Cunha mente inqueda como a de Antonio Rodríguez Núñez, as persoas con discapacidade teñen máis fácil demostrar todo o que son capaces de facer.